xa vos decatades que houve un cambio no guión, cousas do directo. A min tocábame facer de teloneiro, enardecer o auditorio para que Paco Jorquera entrase e realmente convencese, pero xa convenceu, xa falou, e temos aquí un gran presidente da Xunta de Galiza, o primeiro presidente nacionalista da Xunta de Galiza. Pero, amigos e amigas, despois disto, deixádeme dicir unha cousa. Sabemos que o Partido Popular minte. Sabemos que o Partido Popular pon sempre a Galiza detrás. Sempre, como dixo Paco, trátase de non ser problemáticos para Madrid, de decir, sí, señor, sí, buano, que faga falta, aínda que iso supoña emigración e paro neste país. Sabemos tamén que o Partido Popular non ten moito aprezo polos dereitos da xente, en especial das mulleres e pola igualdade, pero hoxe pasaron unha liña vermella. Nun acto público, un alto cargo do Partido Popular, o señor Castelao Bragaña, falando do uso de Núñez Feijóo dun avión dun millonario latinoamericano para dar mítins do Partido Popular, dixo: as leis son como as mulleres, están aí para violalas. Supoño que o señor Feijóo pedirá perdón. Supoño que desautorizará a ese alto cargo do Partido Popular, porque senón é indigno de presidir este país e ten que demitir inmediatamente. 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 Pero que se creen estes señores? Que se creen? Que se creen? Que esta é a súa facenda? Que se creen que somos todos os seus servos, que estamos aí para servilos cando ven o señor Mariano Rajoy a pasar as vacacións a Sanxenxo ou vai á Praza de Touros de Pontevedra? Que se creen? Este país non é un decorado. Os galegos e as galegas non son extras nunha película que fai o Partido Popular, porque a realidade fora desa película é ben outra. Dinos do Partido Popular, Galiza primeiro. Fomos os primeiros, sí, co Partido Popular, en ter que pagar polos libros de texto. Fomos os primeiros. Fomos os primeiros co Partido Popular en ver como as escolas infantís, os centros de día, residencias para terceira idade que construiu o Bloque Nacionalista Galego con xestión pública, eran privatizadas e entregadas a empresas do Partido Popular, incluída a empresa do irmán do señor Núñez Feijóo. Incluída esa tamén. Fomos os primeiros. Fomos os primeiros en ver como a educación, a sanidade se convertían neste país nun negocio. E sabedes cal é a consecuencia? Porque din que seguirán recortando. Onte, na pegada de cartaces, o señor Núñez Feijóo prometeu máis austeridade. O que non saben é cales son as consecuencias desa austeridade, ou se a coñecen, tratan de ocultala. Onte tivemos unha entrevista con UNICEF, non é unha organización do Bloque Nacionalista Galego, unha axencia das Nacións Unidas para a Protección da Infancia. Sabedes que di UNICEF? Que o 27% dos menores de 14 anos en Galiza está nunha situación de risco de pobreza, e que en 3 anos e medio esa porcentaxe subiu 5 puntos grazas ao señor Núñez Feijóo. Iso quere dicir que moitos nenos e moitas nenas deste país, esa realidade coñecédela, non poden comer carne 2 días a semana. Quere dicir que xa co curso empezado aínda non teñen libros de texto. Quere dicir que non poden ir ao dentista. Quere dicir que non teñen cartos para unhas gafas, ou que seguramente terán que deixar de estudar por esas tasas universitarias que poñen, por esas leis que aproban que segregan os nenos e as nenas, que segregan a que ten cartos de que non os ten, porque queren volver a eses tempos. Queren volver a eses tempos onde só estudaban os ricos, onde había que aforrar por se chegaba enfermidade. Queren volver a esa sociedade dos de arriba e dos de abaixo, e nós non queremos. E imos de decir que non, que non, que en Galiza imos de decir que non, que queremos construir unha Galiza de homes e de mulleres iguais, dignos, que aquí, neste país, todos os nenos e todas as nenas teñen dereito a estudar,
e a estudar tamén unha carreira, claro que sí. Que neste país todo o mundo teña cartos ou non teña cartos, ten dereito a unha protección integral da saúde, incluídos os medicamentos, incluídos os medicamentos. Claro que sí. E imos yo decir, porque somos a única, como dicía Monse, como dicía Rosa, a única forza nacionalista de esquerdas que se presente estas eleccións. Mirade, escoitaredes moitas cousas estes días. Eu, este día en Pontevedra, dicía un xornalista, bueno, as escisións do BNG. Mire, en Pontevedra hai 22 candidaturas, sacando algunhas, máis ou menos, en fin, estrambóticas. Eu vexo nas candidaturas un señor de apelido Cuíña, que é un escindido do Partido Popular, e un señor que é militante de Esquerda Unida. Hai só un bloque nacionalista galego. Nestas eleccións aquí só hai unha candidatura nacionalista de esquerdas, que é o BNG. Só unha. E sabedes por qué? Sabedes por qué? Porque, dixo Paco Jorquera, non se pode servir a dous señores. Hai que saber onde se está. O Bloque Nacionalista Galego quere gañar as eleccións, quere gobernar Galiza, pero non para deixar gobernar como Extremadura o Partido Popular. Para iso non. Non para que o goberno andaluz, como acaban de facer, asine co Partido Popular os topes de déficit para recortar na sanidade, recortar na educación en Andalucía. Para iso non. Para iso non. E non para que unha candidatura que vai moi rebelde, moi de esquerdas, e algúns, depende das provincias, moi nacionalistas, digan, home, é mellor que se manteña o veto a construción naval e civil en Ferrol. É mellor que en Vigo non podan construir barcos, porque así os construen en Cádiz. Pois non, señor, nos servimos a Galiza. Nos non lle debemos obediencia a ninguén. Defendemos este país. Defendemos este país e nada máis. E nada máis. Mirade, este día fomos a esta feira en Vigo con Xemar, de alimentos conxelados, e había un representante de Alaska, un estado dos Estados Unidos de Norteamérica. Estaba Guillermo, empezamos a falar con él. Este home comentaba, bueno, Alaska, até os anos 50, era un territorio administrado desde Washington. Aí decidimos converternos en estado, sobre todo, pola nosa pesca. Porque non podíamos permitir que os nosos recursos pesqueiros, que a nosa costa, que o noso mar, se gobernase desde Washington. E dicía, hoxe en Alaska, somos nós, o goberno de Alaska, fixadevos, nada revolucionario, os que decide canto se pesca. Eu pregunto, vos en Galiza decide a Xunta de Galiza canto se pesca nas nosas rías e no noso mar, ou o deciden en Bruselas gracias a que Madrid di sí? Pois teremos que ter o dereito a decidilo nós. Dicía este home, e temos tamén nós un sistema cos mariñeiros, tamén cos ecoloxistas, de certificación da orixe dos nosos produtos do mar. Eu pregunto vos, é ese o modelo do Partido Popular que pretende que agora se poda vender como mesillón galego que vende Chile ou que vende Nova Zelandia en latas que poña conservas de las rías gallegas? Ese é o modelo do Partido Popular. Pois nós, como en Alaska, como en Alaska, teremos que avanzar e teremos que decir que sí hai solucións. Este é un país rico e a solución pasa por gobernar nós os nosos recursos, gobernar nós o noso aforro e poñelo a traballar e a producir para este país, non que non lo gobernen desde fora. Gobernar nós a nosa electricidade. Nos exportamos electricidade. Por que razón temos que pagar electricidade o mesmo prezo que en Madrid, que non producen un só kilovatio? Por que razón? Por que razón? Por que razón as empresas que explotan o noso vento, que explotan os nosos ríos, pagan os impostos en Madrid e non deixan a riqueza aquí? Por que razón? E por que razón, se temos electricidade, non a podemos usar para atraer industrias e crear emprego, cando agora está sucedendo todo o contrario? Industrias importantes como Alcoa están en risco de marchar deste país pola tarifa eléctrica que marca Madrid. E non pode ser. Non pode ser. Mirade, e xa remato.
Eu dicía vos, hai moitas candidaturas, alternativas, dúas, ou seguir, como imos, co Partido Popular, ou cambiar de verdade co Bloque Nacionalista Galego. Pero comeza prácticamente hoxe a campaña e quedan 15 días que van ser duros, que van ser intensos. Sabedes que a dereita non ten escrúpulos, demostrarono moitas veces, todo lles vale. Feijó gañou as eleccións hai 4 anos falando dun coche que está no garaxe de San Caetano e dunhas sillas que deben ser as da Cidade da Cultura que pagou 500 euros por cada unha. Deben ser esas. Agora, queren gañar as eleccións coa xuda dunha xustiza que parece que levanta a venda dos ollos, verdade? Como pode ser? Como pode ser que un xuiz que tiña que xulgar no Tribunal Constitucional o Estatuto de Cataluña foi recusado polo PP, decía que non é imparcial, fixo un informe para a Generalitat de Cataluña, e unha xuiza de Lugo pode estar interferindo na campaña cando está casada con un membro de executiva de Lugo do Partido Popular? Hai que decilo e hai que sabelo. Non hai casualidades, non hai decisións inocentes. E, amigos, isto decímolo desde o BNG porque temos lexitimidade para decilo. Nos facemos o que decimos. Compañeiros nosos, inocentes, dimitiron porque foron imputados. Eu pregunto vos, dimiten os alcaldes do Partido Popular que están imputados en Fisterra, en Mazaricos, en Boqueixón? Seguen no posto, seguen no posto. Por tanto, leccións ningunhas. Non vos esquezades, van meter moito barullo, intentarán despistarnos, intentarán decir que, en fin, de todo, para que non se fale do importante. Estamos librando un pulso de poder. Ou o Partido Popular e camiñamos cara ao empobrecemento, cara a un país cada vez con menos capacidade de decidir, ou o Bloque Nacionalista Galego, facemos políticas para xente e imos avanzando no camiño da capacidade de decisión e do autogoverno real para Galiza. Así que, amigos, moito ánimo, adiante e o día 21 a votar Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias.